Oficios entre Lusco e Fusco do fotógrafo Xosé Abad aterrou en Chantada. A mostra, que fai un percorrido pola tradición de moitos oficios en Galicia en risco de progresiva desaparición e dende un coidado punto de vista, inaugurábase o venres na antesala do Auditorio de Chantada. O acto de apertura asistiron representantes de Abanca e a Fundación, obra social desta entidade, impulsores deste proxecto xunto co Museo do Pobo Galego e en colaboración aquí co Concello de Chantada, así como representantes institucionais e empresariais e numeroso público. Un repousado percorrido por cada unha destas imaxes fixo reflexionar sobre este tránsito dos oficios cara a súa extinción nun contexto de cambios no modo de produción. É unha exposición que, como comentaba antes, é moi cercana á xente da cultura galega, porque quen non ten un familiar ou algún vínculo de amigos onde non se representou un oficio destes, ou ben polo seu avó ou ben polos seus pais. Entón, ese nexo xa é máis fácil para enganchar ca xente. Aquí hai representados concretamente 17 oficios, todos eles fotografiados por Xosé Abad. Foi un proxecto que lle dedicou 2 anos da súa vida. Nos o que tratamos é de sacar un pouco das nosas sedes toda a arte. Creemos que a arte é unha cosa que ten que chegar a toda a poboación e non podemos deixalo arrinconado simplemente nos nosos espacios. Para iso, para nós, é importantísimo que os concellos nos axuden a traer as cousas para que toda a poboación poda ser beneficiaria de ver este tipo de exposicións que senón quedarían pois, arrinconados en espacios pequenos e en espacios en cidades grandes. Cal é o nexo? Pois, Lusco Fusco. O Lusco Fusco do día foi un eso, digamos que perfecto con estes oficios. Como ese anoitecer, como ese día que se está rematando, vincula con estes oficios que, por desgracia, a día de hoxe tamén están vindo a menos. Falamos de diferentes oficios como de fareiro. Temos oficios tamén como de tipógrafo, que sí que era tamén moi peculiar, que falábamos que traballaban diferentes tipos de letras, tiñan que estar dedicados moitos anos á práctica de pôr as letras xuntiñas, eso eran 5 anos, iban subindo por escalafós. Está tamén os oficios de carpinteros de Ribeira, que evidentemente aquí en Galicia son moi coñecidos e onde influía hasta a lúa a hora de lexir a madeira. Ao principio, eses barcos eran feitos polos propios mariñeiros, pero co tempo foise especializando, foron avanzando nesas técnicas. Tuvo un declive moi importante cando empezaron a facer os barcos metálicos, o uso do poliéster. Entón, todos estes oficios están un pouco vinculados á modernidade, pero saben, esta xente sabe que, no fondo, non van a ter xeracións que siga con eles. Resulta que Galicia, dentro de Europa, é onde máis tipos de cestos hai, pola nosa xeografía e polo noso clima. Temos tamén, están representados aquí, bueno, agora mesmo, o de Xastre, que falábamos que tamén iban a Barcelona, porque cando se inventou o patrón foi unha das escolas onde tamén empezaron a innovar e viaxaban moito de Galicia a Barcelona para aprender as técnicas. Non lles gustaba nada traballar, digamos que os seus truquiños ao lado do axudante, porque tiñan medo que lle fixeran despois competencia. Eran moi recelosos coas súas técnicas. Falamos dos reloxeiros, os reloxeiros de pé de toda a vida, que tiñan os nosos avós, que algúns dos nosos pais conservan, e que a día de hoxe é moi pouco frecuente velos, pero que este tipo de oficio, por exemplo, desempeñase moito nas casas porque hai que arranxalos. Pero, evidentemente, tamén é un oficio que está a desaparecer. Foi unha gratísima sorpresa esta acollida dos veciños de Chantada e, desde logo, nos trataremos de traer aquí todo o que se poda, porque, ademais, vemos que é un pobo que responde e nos sentimos moi ben acollidos.